as persoas que colaboraron connosco ao longo do ano, pois tamén que se lles dé pois ese mismo, esa publicidade que tamén lles ven ben para que sigan colaborando, pois ojalá que non teñamos moitas desgracias como estas, pero bueno, se sabedes que o mundo como é. Que conseguiron dar ese cambio, ser capaces de convertir unha situación tan triste, tan desoladora como foron os incendios de fai un ano, en algo positivo, en convertir ese Chandebrito en negro en un Chandebrito en verde. Quen se merecería e quen se merece realmente este premio é os veciños e as vecinas de Chandebrito e sobre todo as entidades que están presidindo ahora mismo a Asociación de Veciños do Castro e Comunidade de Montes de Chandebrito. Creo que deberíamos juntar todos os premios nosos e entregarlos a eles porque eles son os verdadeiros merecedores e os todos deste premio. Por lo tanto, eu creo que rematar sin un aplauso para todos nós, pero que rematemos dándolle un aplauso a eles que están aquí, que son os que fixeron isto posible. E agradecer a toda esta xente que colaborou a que isto sexa posible. O que máis desexo é que o povo de Chandebrito sinta esta escultura como parte do seu, parte do povo, algo que recorde e que axude a unir e a respetar a natureza a todos, concienciación. Os incendios van a cambiar a imaxe de Chandebrito probablemente en gran. Xa pensamos de outra maneira, dentro de 10 anos, como decía hoxe na prensa o presidente Manrubia de Montes, cando alguén veña aquí va a darse conta de que estamos en un lugar diferente. Os incendios van a cambiar moito, pero hai cousas que son imposibles de recuperar. Por eso creo que dentro dese aplauso aos veciños tamén as familias das dúas persoas que perderon a vida ese día, un aplauso moi forte para Ángela e para a señora tamén.